Cando vas mergullar, cambias o chip totalmente. Desconectas do mundo. Sabes que vas a un mundo relajado. Non falas con ninguén, non tens que escoitar nada, é como se tiveres unha burbuja. É unha forma de poñer a mente en blanco. E para mí é unha vía boísima. Recomendo. O máis satisfactorio é ver a expresión da xente a primeira vez que vai ao mar. Salen todos cunha cara de asombro e de alegría impresionante. Pero é que o mínimo xa era asombroso. Ves un erizo, e viñas unha estrella, entonces era esa a sensación. Entón, claro, empezas a ver. Eu agora mesmo sería incapaz de comer unha raya, porque a min é un dos animales, como chamar de animales, máis bonitos que hai no fondo do mar. Pero desde que mergullo, son máis vegetariana, porque me dá moita pena. Meus pais sempre eran de levarnos ao mar, que a mí sempre me chamaban esponja, porque sempre estaba na auga. Sempre, sempre. Entonces, a miña afición no mar xa é de infancia. A min era igual que fixera frío, que chovera, que nevara. Sempre me apetecía estar na auga, sempre. Son bastante activa e gustame a actividade fuerte, física fuerte, pero o buceo é todo o contrario. Por eso, a mellor, me ven moi ben, porque me compaxina moi ben o meu estilo de vida. Eu teño 3 irmáns, os cales os 3 tiñan moi claro que querían ser cando eran maiores, pero eu non o tiña nada claro. Eu sabía que eran de ciencias, pero gustábame moito os animales. Entón, eu estaba casi convencida de que iba a ser veterinaria. Pero eu creo que despois foi por culpa de que, como me gustaba moito Santiago de Compostela, e como veterinaria non había en Santiago, dixen, pois, vou por medicina. Me obligaba a min mesma a mergullar como mínimo unha vez ao mes. Independentemente do traballo que tuvera, a veces iba co todo o equipo de buceo no maletero do coche e salía dunha guardia e iba a bucear. Se a guardia non era mala, iba a bucear. Entonces, eu me obligaba, porque sabía que me iba ben. Para a miña psique, para a miña tamén fisiología, e viñame de maravilla. Entón, o tomaba como algo terapéutico. Quedaba nova. Para min era desconectar do mundo, ir a mergullar. Primeiro, valeche con ver un peixe ou dous. Despois, queres ver un coral ou queres ver así, como decimos, flores, non? Baixo da auga, ou colores. Despois, aproveitas que, bueno, a min o das covas foi porque aproveitei que estaba en México, o paraíso das cuevas. E as cuevas xa te dan como tamén orientación de como meterte un pecio. Entón, empezas a pensar que divertido é isto. Como cando ves tamén un bicho grande. Cando ves, eu mergullei con 20 ou 30 tiburón ballena, que os tiburón ballena son de 8 ou 10 metros. Pois claro, a primeira vez quedas asombrado, que te quedas paralizado. Dices, non me movo daqui, a ver que fan eles. Despois xa vas vendo a súa reacción, pero claro, a primeira vez é que te dá gana de sacar os reguladores da boca e facer que bonito, non? Que pasada ter este contacto con este bicho. Entón, iso é algo que hai que vivilo cada un e disfrutalo. Entón, todo atrae, unha cosa atrae a outra. Entón, empezas no mundo dos pecios. A mí encantaría que isto estivera cheo de pecios, porque isto sería divertidísimo. Aquí, por exemplo, o máis bonito é o gálstar. O gálstar é un pecio precioso, precioso. O Gálstar era un buque mercante construído no ano 1957 en Alemania. Era un barco pequeno, un barco de 61 metros de eslora, que de tonelaje unhas 950 toneladas. O Gálstar era un mercante chipriota, en concreto tiña folla de matriculación de Limassol, que a mediados de outubro do ano 1977 levaba rumbo Rotterdam-Barcelona. Cun cargamento de unha sal que se chama borax, que é borato de sodio, unha sal que se utiliza
para cosméticos, para xabós, para detergentes. A tripulación eran 6 en total, eran 4 griegos, creo que un egipcio e un libanés. Era toda a tripulación do barco. E non sei o motivo de navegar tan preto da costa, porque tocou fondo fronte xusto ao Cabo Prior, a 3 millas, a 3,2. Eu sei polas cartas náuticas que hai uns baixos de 8 metros de profundidade. E quizás con marea baixa, estando a marea baixa, pois algún barco pode tocar. E foi o que lle pasou a este Galstar. Ante o temporal que viña, pois o seu capitán decide virar en redondo e ir hacia a ría de Viveiro, precisamente a beirarse, a esperar a que pasara este temporal. Pero cando están ancorados ali, preto da illa Coelleira, pois detectan a bordo que o barco ten unha vía de agua, non? E entonces, cando comprenderon que era tarde, que non había posibilidade de leválo xa a ningún punto, pois abandonaron o barco. Foi un domingo, foi o día 16 de outubro do 77. Hai 40 anos, fixo 40 anos. Viñemos do arrastre, e metímonos na ría e xa vimos un mercante que casi se iba a pique. Chegáballe casi a auga a cuberta. Entonces paramos. Miramos ali a ver se había xente ou se contestaba alguén, gritando, hai alguén a bordo, tal, a ver, e tal. E non, claro, non contestou naide, esperamos un tempo prudente. Cando se foi ao fondo a ver se xurdía algo. Foi no comendo auga pouco a pouco, chegou a auga a cuberta e foi xindo, ao estar fondeado, casi se foi horizontal abaixo. Botou un gorgolexo de auga, saliron plásticos, saliron tablas, saliron a roupa, saleu a balsa. Un mercante abandonado non se ve todos os días. Un barco solo que se vai ao fondo e non apareceu naide, nada máis que nos outros. Ese foi o que nos extrañou. E xa vimos que aquilo que non era normal, aquilo non era normal. Eu recordo, bueno, isto conto por boca de meu padre, que foi o que rescatou a tripulación xunto co socio, non? Aquí onde estamos ahora mesmo situados, pois hai unha pequena playa aí abaixo. O capitán subeu por aquí, por este camiño, hacia a carretera. Entonces apareceu, pasaba un taxi de aquí do Vicedo por esta carretera, xa vedes moi pouco transitada. Encontrou unha persona que o parou. Bueno, entre un pouco inglés do taxista, entendéndose por señas, pues, bueno, foron entendendo de que era o capitán do barco. Elevouno hacia o Porto do Vicedo. No Porto do Vicedo colleron o pesquero, a Valentina, un pesquero pequeno de 11 metros, e saliron dirección a donde el lles indicou, non? Que estaba hundindo o barco, que apuraran, que se iba a pique, que tiña a tripulación, pero bueno, el viña completamente seco, o sea que extrañoulles bastante a situación. Entonces, chegando aquí á Coalleira, si asomaba a proa, un pouco da proa, o barco estaba prácticamente hundido. O capitán, pues, bueno, facía un pouco como que a tripulación que donde estaba, mirando hacia a playa, pois viron o bote salvavidas e a tripulación na playa, pois, cas maletas, bueno, habían desembarcado perfectamente na playa. Acercáronse coa embarcación co pesquero do meu padre hasta a playa, deron un remolque á embarcación e levaron pa o Vicedo. Estuveron no Vicedo pois uns 2 días, me comenta que habían estado ali, e despois, bueno, repatriaron, supoño que por seu país. Días despois, ou semanas despois, apareceu por aquí algún perito do seguro do P&I para facer, bueno,
pesquisa, unha pregunta, sobre todo a eles, que foron os que o rescataron. A min, como a min a moita xente, estralloulles o recorrido que fixo ese barco. Ese barco saleu de Rotterdam, que iba pa Barcelona, pasou por aquí, pola Estaca, a Ortegal, chegou a Prior, en Prior tocou abaixo nuns baixos, sei que había marejada, e deron a volta pa aquí. Esta resposta é moi estrana. Podería tomar outra decisión, como sería, por exemplo, entrar na ría de Ares, porque sempre está próximo de Ferrol, onde este buque pode repararse. A mí iso é o que me extraña, non? O sea, non viaxe Rotterdam-Barcelona, tocar en Prior e volver para atrás. O sea, en Prior tes donde abrigarte, pues, na Sonada de Cariño, en Cedeira, na Ría de Ortigueira, en moitos sitios antes de vir para aquí, non sei. A mí me dá a impresión de que este viña en ruta de Rotterdam hacia abaixo e meteuse aquí, ben tuvo unha vía de auga ou ben foi un fundimento intencional. Pero eu non podo asegurar, sobre todo, isto que comento é porque o día non axudaba a que fora ningún temporal, ni nada, ni unha vía de auga, ni nada. Tendo unha cobertura de seguros, de casco e carga, si despois afunde, xa se encargará o seguro de correr con todos os gastos. Unha posibilidade é iso, que hundiran para cobrar a carga. Non era un barco nin grande, nin caro, e a carga tampouco era moi valiosa. O capitán si iba aparentemente moi nervioso na lancha cando iban camiño do barco, e dicindolles que apurasen porque había a bordo moito whisky. Había whisky a bordo, entonces, bueno, que apurasen a ver se daba tempo. Na prensa foi o que dixo que traía tamén esas 700 caixas de whisky. Un tesouro non é, pero non é que non apareceu nada. E se vai para o fondo, algo ten que aparecer. Me consta que foi moi visitado, porque eu oía aos mariñeiros falar que iban os seus coñecidos a velo por cuestión do cargamento que levaban. Aí baixo alguén que sabía o que vía, penso eu, Porque se traía 700 caixas de whisky, eso sabes. Ante a chamada do whisky e do valor, porque o barco está en pouca profundidade, pois iban ranas a ver se había a posibilidade de poder extraer parte deste cargamento ali. Cando as mercadorías chegaban ás ribeiras, non? Pois, bueno, pois a xente, claro que se aproveitaba, non? Era como un agasallo caído do ceo e claro, pois para as economías familiares, en moitos casos sí que repercutiron positivamente, non? Unhas das primeiras historias ben documentadas de raqueiros na costa, en concreto ano 1885, en Barranca, na praia do Riás, no actual concello de Malpica, o Saido. Este barco levaba moitas pacas de liño e de lá, que unha vez endulzadas, pois a xente da contorna o poñían a secar os montes. Non fala en concreto correspondente da Voz de Galicia dese ano, de que se ven os montes precisamente todos coloridos porque estaban a secar todos eses paños de tela que posteriormente eran vendidas en ultramarinos e en tendas da Coruña.
volvamos a vista atrás, 130 anos, que ingresos tiña a xente, de que vivían, estaba facendo todo o mundo, a maldita da emigración, escapando da fame, cas poucas oportunidades que había aquí, de repente aparece un areal cheo de auténticos tesouros, pois imaginadevos a situación, non? No ano de 1927 embarrancou o Nil, o famoso paquebote francés, e que o ilustre Bañagen titulou Panacea, foi panacea de moitas economías, non? Este barco levaba a bordo moitas sacas de café, de fariña, caixas de botellas de licor, sobre todo de champán, e tamén deixou pegada na zona porque hai moitas mulleres que co paso do tempo, de xeración en xeración, foron herdando as famosas máquinas de coser Singer, que aínda se poden ver pola zona, que iban precisamente no Nil. Cando fui do Olimpia, eu fui a primeira vez que comí unha mermelada de fresa. Era un crío, porque acollía meu pai no barco. E iban a roubar. Pasábase, é que había moita miseria. Pasábase moi mal. Meu pai chegaba a casa e eu acordome que chegaba pintado de negro, do fuel do barco. Porque andaba cortando os tubos de cobre, válvulas de bronce, para facer un peso para comer. En Corrubedo pérdese o cargueiro alemán Palermo no ano 1910 e este barco ten unha historia moi fermosa. Este barco levaba acordeóns. Entón, os acordeóns pois, quedaron flotando na superficie do mar e, bueno, contan, hai algunha lenda local que conta que esas noites de temporal pois o mar abaneaba os acordeóns e facía eses sons fantasmais, non? Pois o Priam era un vapor inglés que facía a ruta Liverpool-Hong Kong e a carga, que era prácticamente toda téxtil, bueno, pois foi aparecendo polo litoral daqui da nosa zona, non? Aquí, a raíz de toda esa carga, se crearan dúas feiras, non? Para vender todos eses produtos. Pacas de roupa, había de todo, cucharas, había, bueno, cuberterías, había de todo ali. Ali sacaron, a xente se aproveitou de moitas cousas. Chegaran un baúl que o señor que os atopou chamáballe estampas bonitas, unhas estampas bonitas que el descoñecía o seu valor e que as foi queimando na lareira para prenderlle el lume ao pote, non? Pois esas estampas bonitas resulta que eran libras esterlinas e foiñas queimando todas, non? Como outro que dixo que, non sei se foi verdade, mentira, que pintaran a casa de leite condensada, despois que as moscas que se pagaban todas. Iso tamén o vin aquí. O do leite condensado é unha historia totalmente verídica, chegan uns botes grandes á costa, entonces a xente ábreos e o que fai pois é pintar as súas casas con ese contido. E pois claro, de contado enchiuse as fachadas da casa de insectos. Quen sabía aquí que naqueles tempos o que era leite condensado? Non sabía que era outra porque non había para saber o leite condensado. Esa xente, como non tiña tecnoloxía, tiña algo maravilloso, exercitaba a memoria. Entón, de xeración en xeración, eles iban contando, iban narrando, os avós os pais os fillos, de xeración en xeración se iba mantendo ese patrimonio oral. Pero estamos nun intre no que ese patrimonio oral, por desgracia, ese patrimonio inmaterial, vencellado en este caso ca historia marítima, co noso patrimonio naval, estáse perdendo, non? Meu pai era o mellor percebeiro que había en Cameche, ou na costa. Pero despois cambiou para o barco que tiñan para traballar a langosta e iso, buxeronlle unha maquinilla e traballaban a chatar. Empezou a traballar pois no ano 57 ou así. E despois, no ano 69, xa o releven eu. Se me vou traballar e xa o releven eu no Vanora, un barco marroquí que estaba cargado de
encallar ali en Camariñas, lá no Corno do Boi, cargado de naranxas. Se tes un barco que pode sacar a hélice, latón, bronce, cobre. Para eles é algo do día a día, un barco é algo no que traballan e non ten esa concepción de que, por exemplo, o barco, que é o máis coñecido, pero tamén poden ser estruturas que estean agora mesmo asolagadas pola mar, que sexan algo digno de cuidado, de protección. Todo o que quites nun barco que está no fondo é chatarra. Vai por tonelada, igual está a 250 euros, a 200, Eso é un mercado, se un queira pagar megase, é o valor que ten. É o valor que se lle dá ás cousas. Para eles son un grupo de ferralla, son ferros. Tiñen que limpiar todo. Limpiar, deixar. Se non queren, están protestando que a contaminación, están deixando que o mar tea contaminado con eso todos, as nécoras, os lubrigantes e todo eso, están do color do óseo. Non hai que nos queira. Eu non entendo a estes de medio ambiente, a estes de patrimonio. A xente non o sabe, realmente o patrimonio que hai en Galicia, o que pode haber, aínda non foi atopado, o que podría ser Galicia como potencia mundial, incluso, de patrimonio sumerxido. Home, se fora un casco de madeira, pois sí. Casco de madeira hai que deixalo estar. Pero se van a encontrar un galeón destos de madeira, pois non lle tocaría para nada. Que son restos que, coño, cantos anos teñen eses barcos? Pero un barco que leva 100 anos debaixo d'água, que é iso? De chatarra. Eso é un barco moderno. Todos os barcos que sean de máquina, que sean de turbina, que sean, son barcos modernos. Ese tiñan que sacalos todos. Tanto eu como outra empresa calquera, eses tiñan que dar permiso para sacalos. Eso quere decir que non hai comunicación entre os que atopamos os restos e estamos encargados de divulgalos xunto coa Xunta de Galicia, o Patrimonio e a xente que de a pé, que non sabe o dano que está facendo realmente os restos que están sumerxidos. Ademais, en 80 metros, ou así, se hai que nos pode quitar, quen é o que vai a mirar a esa profundidade, quen é o que vai a ver ese barco? Dous señores que son profesionales do submarinismo. Dous señores, nada máis. O resto que ven aí, non ven nada. O punto final de todo iso vai ser primeiro, a ignorancia, o descoñecemento que imos ter como pueblo, da nosa propia historia, porque estánse destruindo cada día xacementos que son irrecuperables, evidentemente. A zona onde se atopa o Gálstar é a ría de Viveiro. E este barco consérvase de outra maneira porque é unha zona máis abrigada dos tempos duros de vendaval ou suroeste, porque está bastante metido en terra ao abeiro da illa Coelleira. Hoxe en día é un pecio moi visitable, porque claro, está nun fondo de area, o pecio ademais está moi limpo de estruturas, a verdade é que é moi bonito de bucear porque está cheo de vida, non? É un pecio moi visitable pola zona da xente da Mariña especialmente. E como aquí na Mariña Lucense solamente habíase en Viveiro, pois inicialmente abrimos un club entre amigos en Ribadeo. Que pasa? Que eu sempre lles digo aos meus colegas que eu era moi feliz mergullando hasta que abrimos os club, porque cando abrimos o club empeza a vir xente, pois xa tes máis responsabilidade. Dime conta de que necesitábamos tamén pois, dar máis clases sobre seguridade, sobre salvamento, etc. Entonces, dixen, pois vou facer medicina hiperbárica. A medicina hiperbárica pois, é a que estudia pois, todas as patoloxías derivadas da presión.
buceador tiene unas tablas, que son tablas de descompresión, que tiene que seguirlas perfectamente, dependiendo de la temperatura del agua, del trabajo que realice, de la profundidad, del tiempo. Pues esas tablas le dicen la velocidad de ascenso, a qué profundidad tiene que hacer unas paradas para ir eliminando ese nitrógeno, el tiempo de las paradas. Si el buceador a veces no se lo cree, esa fisiología, se salta eso, puede producirse lo que se llama la enfermedad descompresiva. Ese nitrógeno vuelve a su estado natural, que es el gaseoso, y forma burbujas de gas. Y lo que produce son embolias. Si se produce una articulación, pues tiene un dolor articular. Si es a nivel de la piel, tejido celular subcutáneo, pues le salen marchas, picores, tal. Si es a nivel cardíaco, pues puede incluso inducirle un coma, la muerte o una hemiplegia, depende como una embolia normal. Outras lesiones que podes notar, pois podes notar a narcosis, que cando xa baixas con aire a demasiada profundidade, pois tes un exceso de nitrógeno no corpo e iso chamase a borrachera das profundidades. Entón notas como certo mareo, certa euforia, notas unha serie de características que eso se soluciona moi rápido, subindo un par de metros xa se soluciona. Eu non fui consciente de que tiña unha narcosis hasta que era un barco hundido que estaba a 45, íbamos 4 compañeros, e eu iba supermancha, saquei fotos a todos, todo iba correcto, damos unha volta, damos outra, ascendemos, todo perfecto. E cando cheguei a casa pola tarde, pois vou a mirar todas as miñas fotos e me din conta que o 50% das fotos non as recoñecía. O sea, eu estuve vivindo unha experiencia que despois non sabía que eu estuvera ali. O barco tiña un ancla e eu non fui consciente que tiña un ancla. O barco víase un váter e eu non fui consciente hasta que vi na foto. Gracias que a cámara era miña e as fotos eran miñas, porque senón non o creería. Entón, dime conta que estaba narcotizada. Pero claro, deu unha sensación de impotencia, de rabia e de chorar. Porque dixen, isto foi o menos, o sea, non me pasou nada, pero en ese momento saco o olor da boca, marcho ao lado dos meus compañeros e poño a facer burradas e non me entero. Chegamos e o primeiro que facemos é comprobamos todo, de novo, comprobamos todas as botellas, tanto as de Sidemon como os vivos, comprobamos o Nitrus 50, bueno, temos que facer unha comprobación de todo porque non vai ser que unha botella quedara aberta e quedáramos sin gas. Normalmente o recorrido para chegar ao sitio de inmersión son 20 minutos, máis ou menos. Vas vendo todas as illas, desde Illa de Area, desde Illa Gabeira, vemos Fociño do Porco e todo o recorrido que fan desde terra, despois pasamos Illa Colleira, hoxe nas vimos un mercante, entón ves barcos de pesca. Unha vez que tiramos o ancla, temos que testar todo en condicións. Se algunha cousa falla, non deberíamos de facer este tipo de inmersión. Unha inmersión profunda non se debe de facer se non está todo en condicións adecuadas. O barco está en dúas partes, nosotros solamente estuvimos en unha parte, porque a outra parte, nosotros estábamos na popa, porque a proa está a 50 ou 60 metros, habría que facer outra segunda inmersión, pero é outra parte. Entón esta é a parte máis interesante e máis grande.
zona que más o menos mide unos 50 metros y está escorado de estribor. Como está escorado, pues parte do barco pues, caeu e quedou así. Partes do barco quedan como plataformas e hai unha que está eso, parece como si fuera esto de cemento, pero cheo de gorgonias. Eso é precioso, precioso. Entón fomos pola parte de dentro do barco, a parte máis profunda, que é a parte da hélice, máis ou menos 44-45 metros. A hélice ten varias aspas e solamente hai 3 aspas que están desenterradas. As outras empezan a entrarse xa por area, cada vez vense menos. E despois xa empezamos a ascender. Entón, ascendendo hai un pasillo moi guapo. Sintes moita curiosidade, porque como hai como habitaciones, e como tú vas vendo como se foran marcos, e como se foran ventanucas, entón tú te asomas a cada ventana, entón en cada ventana pode haber unha sorpresa. Entón tú pasas como se fora un baúl de sorpresas. É moi guapo. Como son zonas un pouco desconocidas, de intriga, pues é unha sensación de adrenalina pues moi fuerte. E aparte había unha banda enorme de fanecas. Oxe, impresionoume a vida que había. Ese banco de fanecas que había, algún pinto que había, e despois eso, bueno, o congrio que sempre está aí, eu creo que un par de congrios viven aí. Entón, claro, vas pensando que o tempo vai correndo, entón, onde estamos a 42 metros, cando a media eran 40, e que xa levamos 18 minutos, entón, tens que ir sempre comprobando que, anda, que todo é moi bonito, que a curiosidade te chama moito, que tes que ter un ordenador, que tes unha tabla onde te dice o tempo e a profundidade. Entón, eu dime conta que estábamos a 42, entón, fixen os compañeros que empezábamos a ascender, empezamos a ascender. Aquí non temos un barco bon, este é o barco rei, o noso barco rei é este. Entonces, un día de moi boa auxiliadade, velo desde lonxe, todo escorado, eso é a foto tal. Cada vez teño unha sensación distinta, cada vez me gusta máis, e cada vez é como se é unha droga, cada vez te atrae máis. Entón, solamente faría Galastar. Aquí, en esta zona, para mí son as mellores, a do Galastar. Para mí é unha vía de escape moi boa. É unha vía de escape, unha vía de relax, de quitar o estrés, de disfrutar da vida. Se podo facer como Cousteau ou como Eduardo Metela, que casi con 80 e moito sigue buceando, eu tamén vou intentar facer o mesmo.